preciosidade que vedes aí, en pleno centro da ría da Arousa, é a illa de Rúa. Un sitio a mí sempre me inspirou, me contaxiou unha maxia particular, esa forma rocosa, e sobre todo o encanto dese faro, agora automatizado, pero ata fai uns anos atrás, atendido por un farero e o seu ayudante, e que un día escribía unha historia do sitio, porque paga realmente a pena, e de alguna historia de amor que ocorreu nas augas, non? Espero que disfrutes, e isto está ao alcance da man, non hai que ir ao Caribe, está a nada da Illa da Arousa, a nada de Santa Eugenia de Ribeira, e casi chegar a ela vale tanto como tomar unha cerveza nunha terraza, Así que vos deixo, espero que vos guste o sitio. Ala, ata loguiño.